O personaxe que interpreto na longa viaxe cara á noite é o de James Tyrone. É o cabeza de familia, dunha familia composta pola súa muller, Mary, que ten dous fillos, Jamie, é un vello actor xa ao final da súa carreira que ao longo da súa vida pasou por vicisitudes e penurias económicas grandes que dalgunha maneira conforman o seu carácter tacaño e agarrado, do que con profusión falan tanto a súa muller como os seus fillos. Para min, a min pareceme que é un personaxe o suficientemente complexo como para dedicarlle moita atención, porque non é un personaxe lineal e esquemático, senón que ten unha grande riqueza de matices. Aí precisamente está a dificultade que teño na hora de enfrontarme a él. Este personaxe, a súa profesión, é adaptor. Aquí hai moitos puntos de conexión comigo, porque eu son actor, o personaxe que interpreto é a un actor, e hai moitas da problemática que aparece ao longo da obra que eu, dalgunha maneira, noutras circunstancias, teño vivido no meu exercicio desta profesión.